Iniciamos esta presentación con algo de atraso, pois estábamos esperando pois tamén a que se fora congregando tamén o público, pero iso non debería impedir que comezáramos realmente a sesión das conferencias á hora prevista e que sigamos o calendario e o horario que teñen todos vostedes, non? Comezo por agradecer a presenza de todos, tanto os que están presentes na sala como os que nos seguen a través de streaming, e os que nos seguirán no futuro, espero. Acompáñame na mesa Xosé Manuel González Serrán, que, como saben, pois foi realmente o coordinador do grupo encargado de botar adiante este congreso, por encargo da Real Academia Galega, pero parecía que realmente pois que coa súa traxectoria ninguén mellor ca el para realmente liderar un equipo que se encargase de esta homenaxe a dona Emilia Pardo Bazán. E que, como saben, pois chega hoxe o quinto día nesta sede do Consello da Cultura Galega. E acompáñame tamén na mesa Ramón Villares, que hoxe está nesta mesa en condición de ser tamén non somente un dos participantes na xornada de hoxe, ou de ser expresidente do Consello da Cultura Galega, que sería suficiente e máis que xustificado, senón porque el é o que coordina a sección de Historia da Real Academia Galega, que participa xunto connosco na organización desta sesión, non? Antes de darlles a palabra, en primeiro lugar, o coordinador do equipo científico que deseñou todo o programa deste congreso, que falará en primeiro lugar, e logo a Ramón Villares, que pechará este breve acto inaugural. Quixera recordar que, ademais desta sesión, pois o Consello participou coa apertura dun especial Emilia Pardo Bazán, que está aberto na nosa web desde o mes de maio, en realidade, e que permanecerá aberto cara ao futuro, no que se foron colgando pois moitos recursos que forman parte do noso fondo e outros que foron feitos para a ocasión, non? Aí poderán atopar pois non solamente pois as entradas de Emilia Pardo Bazán no álbum de Galicia, é dicir, unha feita xa desde esta perspectiva, que de alguma maneira percorre todo o congreso que fixo Susana Guitard, pero tamén xa tiñamos previamente e en conexión tamén coa sesión que se celebrou onte na universidade, pois unha biografía de dona Emilia desde o álbum da ciencia, precisamente, non? Pero aí atoparán tamén pois documentación, ligazóns a recursos escritos e audiovisuais, a conexión co proxecto Epístola, porque realmente pois unha das nosas actividades este ano foi a edición da correspondencia de dona Emilia, que está no arquivo da Real Academia Galega, que foi unha actividade que tamén fixemos en colaboración coa Academia, fotografías, o rescate dos escritos de dona Emilia ou sobre dona Emilia, que forman parte do noso arquivo hemerográfico, e aí saliento, por exemplo, a edición que poden atopar dixitalizada daquel número fantástico da Festa da Palabra Silenciada, con tantos artigos sobre Emilia Pardo Bazán, etcétera, etcétera. Non convidos a visitalo agora ou no futuro. Sen máis, dou a palabra a Xosé Manuel González Serrano. Moitas grazas. Muchas gracias, presidenta. Buenos días a todos. Como ya tuve ocasión de recordar en la primera jornada del Congreso en la Real Academia Galega, la comisión que, el comité organizador de este congreso, que conmigo forman la doctora Olivia Rodríguez, el doctor Alonso Nogueira y el doctor Díaz Laje, pensamos que, además de en la sede coruñesa de la Academia Galega, que era la que nos propuso el curso y que además es depositaria por legado testamentario de la hija de doña Emilia, de la casa misma, la casa fue casa de Pardo Bazán, sus libros, parte de sus libros, porque otros siguen. lo digo entre comillas, secuestrados en Meirás, también sus muebles, su archivo personal, muchísimos papeles. Lógicamente tenía que ser la sede fundamental del Congreso. Pero pensamos que también el Congreso tenía que venir a Santiago de Compostela, no porque nosotros hayamos estado vinculados a su universidad, sino porque, como se demostró, por ejemplo, ayer, y como algunos ya hemos escrito y publicado algunas veces, Santiago de Compostela es un lugar fundamental en la forja de la personalidad, en la forja de la obra literaria de Emilia Pardo Bazán. Sus ciudades fundamentales, evidentemente, son A Coruña, que ella llamó Marineda, Madrid, donde tanto vivió y sobre tanto escribió, París, donde viajó con frecuencia, etcétera. Pero además de esos tres lugares, Santiago de Compostela, sobre todo en un momento determinante entre los 17, 18, 19, 20 años hasta, en fin, prácticamente los años de forja de una personalidad en esta ciudad y en esta universidad, aunque ella evidentemente no pudo ser estudiante, pero su esposo lo era y ella estuvo en contacto con profesores, etcétera. En esa ciudad se forjó mucho de su personalidad. Por tanto, decidimos que había que completar las jornadas coruñesas con jornadas en Santiago. Y así, ayer en la universidad tuvimos una sesión eminentemente universitaria en la medida en que nos ocupamos de la curiosidad científica de Pardo Bazán y especialistas en campos tan diversos como la química, la biología, la pedagogía, la historia medieval, la filología y la historia literaria, el derecho penal y la criminalística, abordaron algunas de las incursiones que doña Emilia hizo en estos campos, porque aunque todos sabemos que su mérito fundamental, su talento se mostró en los cuentos, en las novelas, en el periodismo, en el ensayo, pero también ocasionalmente hizo divulgación científica, escribió sobre temas de criminología y cuestiones penalistas, escribió sobre pedagogía, intentó hacer una historia literaria, escribió una especie de tratado de fundamentos de derecho político, y de todo eso se ocupó la sesión en la universidad, la jornada de ayer, por parte de especialistas en distintas especialidades. Y en el Consello da Cultura Galega, que tiene abundante tradición en estudios sobre igualdad, sobre género, sobre historia, propusimos, no debo decir diseñamos, porque el diseño fue hecho y muy bien hecho por el Consello da Cultura Galega, propusimos una jornada que se ocupase de esas dimensiones, y es la jornada que hoy vamos a hacer, en la que, por una parte, en las sesiones de la mañana nos vamos a ocupar de Emilia Pardo Bazán en la Galicia de su tiempo, con intervenciones de distintos historiadores, y por la tarde en el pensamiento social y específicamente feminista por parte de investigadores y más investigadoras que se van a ocupar de esa vertiente que cada vez más, y esto hemos de reconocerlo, quizá porque alguien dijo que el siglo XXI será el siglo de la mujer. Si es cierto que el siglo XXI será el siglo de la mujer, es razonable que se esté produciendo una recuperación de esta faceta de doña Emilia. En este año se han publicado y se van a seguir publicando ensayos, monografías, antologías de esta pionera del feminismo que fue Emilia Pardo Bazán ya desde los últimos años del siglo XIX. Por tanto, esas son las facetas que van a cubrirse en esta jornada a través de ponencias y mesas redondas en el Consello da Cultura Galega y que cierran perfectamente, puesto que en Coruña básicamente las ponencias se ocuparon de su dimensión literaria, ayer de su curiosidad científica, hoy de su situación en la Galicia de su tiempo y su pensamiento social y feminista. Así que muchas gracias por su presencia y también saludamos a quienes nos siguen telemáticamente. Moitas gracias. Ben, bo día. Eu, por indicación do presidente da Academia e acollida da presidenta do Consello da Cultura e do presidente da comisión organizadora deste congreso, falo aquí, ou dáme a oportunidade de falar de dicir unhas palabras no sentido de a colaboración da Academia con este congreso e nomeadamente neste caso. Bueno, a academia está evidente, pois, vinculada estreitamente á figura, á familia e á memoria de Emilia Pardo Bazán. Na súa sección de Historia, que agora presido, estuvo moito tempo rexida por Xosé Ramón Barreiro, que ademais daí saíu unha das iniciativas que a Academia tomou neste século, a principios deste século, que foi a revista La Tribuna, unha revista dedicada casi en exclusivo, por non decir exclusiva, á figura, á biografía e á obra de Emilio Pardo Bazán, de Emilia Pardo Bazán. Por tanto, máis alá do que personalmente pois xa puiden dicir na sesión de clausura do día pasado en Coruña, práceme moito pois, que no Consello se puidese diseñar esta xornada e con este perfil na que foi orientado. Desde logo, o perfil débeselle máis ao Consello do que á Academia, non porque a Academia sexa contraria a isto, senón porque desde a sección de Historia pois, non pensamos máis nunhas contribucións de carácter máis histórico-político, ideolóxico, como se reflicte na mesa redonda de Emilia Pardo Bazán na Galicia do seu tempo. Pero, que, dado que isto non foi tratado, creo que en ningunha outra das sesións do Consello, era pertinente cubrir este oco e por outra parte, darlle a dimensión necesaria á súa condición de muller e ao seu feminismo, enténdase como se entenda esta palabra, naquela altura, despois, hoxe e incluso mañá. Ela é evidente que actuou sempre como muller e pero quixo ser unha escritora que non fose por ser muller, senón por ser escritora. Isto creo que é o máis importante que se pode decir desta extraordinaria galega, nacida en 1851, galega e máis que galega, e que estos días pois, estamos, eu creo que evocando, estudiando, e espero que tamén proxectando. De modo que eu acabo agradecendo esta acollida e hospitalidade máis unha vez, diría o clásico, do Consello da Cultura, e tamén unha mostra da colaboración institucional entre distintos ámbitos que son converxentes pero que teñen a súa propia identidade. Me parece moi, moi, moi feliz esta idea. Deséxolles a todos que sexa, espero que sexa productivo para todos e deséxolles aos que son de fora pois unha boa estadía e faremos os que vamos a intervir. Non podo falar en nome de todos, naturalmente, pero vamos a facer o posible porque isto saia ben e que estea á altura, non diría de doña Emilia, pero polo menos para que ela non nos refugue a nosa posición, as nosas aportacións e a nosos relatorios. De modo que bon día a todos e a todas e que bon traballo para Moitas gracias. Ben, pois de acordo co previsto, imos dar paso á conferencia de Isabel Buriel. Non cometerei a torpeza de presentar diante de un conxunto de pardobazanistas a figura de Isabel Buriel, simplemente decir que, aínda que o que estaba previsto inicialmente era a súa presenza, como xa fomos anunciando a todos os inscritos e inscritas, ela, por razóns de saúde, non pode estar hoxe aquí, pero si o que fixo foi gravar anticipadamente a conferencia. Non é videoconferencia, sino realmente unha grabación dunha conferencia que foi efectuada pois, hai algo máis dun par de semanas e que é o que imos proxectar a continuación. Moitas grazas.